Dá usted o seu permiso? Vai un personaxe máis educado. Pase, pase. Bos días, miña dona. Mismo tiña ganas de hallarle de tempo. E logo a que se deben eses desexos? Pois quería coñecela ben, a máis comprobar se estaba tola. Que dis? Eu tola. Tola o que se di tola, non, pero un chisco anormal. E que te basas ti para decir semellante cousa? Por unha banda, como ten tantos anos, non sería raro que desvaríe. E a que te pensas ti para decir esos xuizos? Pois, como todos están coa ideia de querer normalizar, logo é un matino en que se topa un pouco anormal. Ya normal nada. Xa o vexo, xa. Eu son a de sempre. Anormales andan moitos por aí soltos. Non sabe vostede ben. E logo ti... que oficio tes? Eu son estudiante, ou non me veo fenomenal. Bueno, cando máis es unha lava libros. Se foras unha boa estudiante, tiñas o deber de coñecerme ben. Pois, eu non pensaba que coñecía. No colo da miña nai, soy moito de vostede. E se agasalles de túa nai, vamos moi feliz. O caso é que agora... Agora que? Non me viras ti unha recastada? Non, solo me atofo un pouco confusa con tantos cambios. A ver, conta, que eu vou te axudar. Mire, meu avó, home baludo forte, pelexe comigo cando lle escribo con V. El dime que sempre veo escrito con B. E veño a mestre a dicirme con V outra vez. Dille a teu avó que como vou con B son boas persoas e vos galegos. Para que non lle remata man aí os meus problemas. Conta, que é moi interesante a túa conversa. Antes, coa súa composición e gramática, non me creaban problemas. Solo que agora, con tanta sintaxe, con tanta estrutura e falta de ortografía, o único que fan é trabucarme. E mesmo fan é recoñecible. Ai, miña filliña, se queres coñecerme ben, non che queda máis remedio que aprenderte todo iso. Xa, pero os nenos aprendemos a falar cos conversos de nosos pais. E estes non nos falan de gramática. Xa vexo que razoas moi ben. Falar, ler, escribir e antes do rolo dos pronombres e demais historias. Polo que vexo, ti és aínda capaz de collerme xenreira. Tanto como xenreira non, pero non entendo tanto suspenso na súa lingua sen do galego falantes. Eso xa é outro problema engadido. Cacho foto, como falta? Logo ti se cadra coñece. Home, é un periodista e escritor de nome Roberto Blanco Torres, home. Xa vexo que estás moi ben enterada. Que remedio, mira, hasta que teña aquí un traballo que fixen esta noite para a mestra. Que le pillarera? Pois claro que sí. Aquí o teño. Empece coa súa nenén. Ano 1891, na feiticeira vila de Funtis, con piñóns e margaridas, das deiras do barrio. Pregou a eminente chegada da primavera. Nas horas de lecer, Roberto, cos irmáns e veciños, xogan as canicas e ao tronco. Perigosa en tornera na antiga eira das señoritas da Parra. Ata aquí a súa nenén. Moi ben levada, pero ainda hai máis. Agora segue coa súa xuventude e coa súa admiración ás antigas. Aos 15 anos, embarca para Cuba, onde están algúns dos seus irmáns, agás os irmáns. Naquelas datas, pola illa de Vacunas, Cabanillas, Vilar Ponte e Basilio Alto. Mire, se te aburro deixo, Non, segue, que está moi ben. Xa de volta en Galiza, desenvolve unha grande actividade. E un día, uns homens malvados acabaron coa vida de Roberto Blanco Torres, nunha coleta da estrada de Entrimo, aquela noite de outubro de 1936. Moi ben, pero que moi ben. Xa lle podes dicir á mestra da miña parte que che poña unha boa nota. Mira, somos un grupiño moi apañado, gracias á aprendizaje cooperativa. Tende aquí un traballo para darse a súa familia moi satisfeita con certos cambios, e por outra parte tamén. Moitas gracias. Adeus, meniña, adeus. A mochila. A mochila, non? Meniña. A caballo.